A verdade que o plan Reacción a Pontevedra era un plan existente e os concellos da provincia, particularmente Fornelos, que é un concello pequeno, foi capaz de presentar un proxecto que cumpría total e absolutamente con aquelas bases. O alcalde de Fornelos decidiu presentar un proxecto para rehabilitar o pabellón municipal para mellorar a súa eficiencia enerxética. Ten un orzamento total de casi 331.000 euros, a Deputación aporta máis de 281.000 e o Concello vai aportar de fondos propios cerca de 50.000. En primer lugar, agradecer todas as inversións que esta Diputación fixo en Fornelos de Montes. En nome do pueblo de Fornelos de Montes, en nome de toda a corporación e incluso a oposición, te agradecemos as inversións que fixeches en Fornelos. Esperemos continuar nesa senda, porque é o importante. Este plan Reacpón sí que é un plan onde se pode presentar todos os concellos, onde van a recibir recursos todos os concellos, goberne quen goberne, e que eso non está a acontecer coa Xunta, eu o quero denunciar. Por lo tanto, dende aquí demando que se firmen convenios con outros gobernos, con todos os gobernos, con 61 concellos da provincia de Pontevedra, moi particularmente cos de menos de 20.000 habitantes. Así que, alcalde, desexando poder ir a visitar esta obra que permite que as veciñas e veciños de Fornelos, que é o que hai que facer, que a nosa obriga, pois teñan equipamentos, non, que lles permitan realizar actividade deportiva con todas as garantías, igual que se vivira en calquer grande cidade, porque a xente ten dereitos, viva onde viva, non?